Estamos no Museo Arqueolóxico. Aquí agora mesmo vai facerse a presentación da peza do mes e vaina explicar José María Guileta. Moi boa tarde, eu son José María Guileta e vou presentar a peza do mes. Neste caso, máis que unha peza, son varias pezas. Son 11 puntas de frecha que apareceron nun monumento megalítico un pouco especial. Non é un dolmen ao uso, sino unha cista da última época dos monumentos megalíticos, un conxunto prácticamente pechado, donde todo o que ali aparece podémoslo poñernos nos últimos momentos do terceiro milenio antes de Cristo e nos últimos momentos tamén do megalitismo. Eso é o que lle dá especial valoración a este tipo de pezas, unha transición xa hacia a idade dos metais. Especificamente, podernos decir así algo que son? Son puntas de frecha, como se ven aí, e teñen a peculiaridade de que están moi ben elaboradas, son todas de cuarzo, de seixo, sí, frente ás outras que aparecen nos dólmenes de alí, que son ser de xisto. E, como decía, forman parte dun conxunto pechado, rara vez aparecen tantas xuntas nun monumento tan pequeno e aparecen xunto con outros materiais tamén moi específicos. Unha ofrenda construída cando se remata de construir o túmulo, é dicir, unha serie de elementos que dan esa peculiaridade do megalítico final. Fenomenal, moitísimas gracias, Guileta. Moitas gracias.